sen dúbida, un dos referentes imprescindibles nesa andaina en defensa de Galiza é Castelao, un Castelao a quen homenaxeamos na véspera do aniversario do referéndum do Estatuto do 36. Desde a confianza neste país e sabendo que é o mellor para Galiza, apostamos por un modelo que nos dea as chaves dos nosos cartos, que teñamos capacidade de recadación e de xestión do 100% dos recursos que se xeneran no noso país. Este é un modelo que temos que negociar bilateralmente co Estado para poder conseguir un financiamento xusto e adaptado á nosa realidade, porque o café para todos da multilateralidade xa foi a que nos trouxo até aquí, a un modelo onde a Galiza non se lle garante a igualdade, sino un déficit de 14.000 millóns de euros que deixamos de ingresar por un modelo que nos discrimina e que é necesario superar. Defendemos unha Galiza que avance na súa capacidade de decisión tamén no financeiro, porque temos claro que sen autonomía financeira non hai autonomía política.